Editorial Bahía. Contos da igualdade. Texto, Sonia Rosa. Ilustracións, Macus Romero. O meniño Nito. Entón, os homes choran ou non? Cando Nito naceu, todo foi alegría. Todo o mundo ficou contento. Tiña tanta graza que logo comezaron a chamalo de Bonito. Bonito Pacó, Bonito Paló, até rematar en Nito. Todo o mundo o achaba lindo. Mais Nito tiña un problemiña. Choraba por todo. E canto máis crecía, máis chorón se facía. Todo o mundo estaba preocupado. Ai, dicía o seu pai, que meniño máis chorón. E a súa nai berraba, para de chorar. Era aí que Nito abría tanto aquela boca que mesmo se lle podían contar todos os dentes. Un día, o seu pai chamouno a unha parte e faloulle moi serio. Nito, fillo, estaste facendo un rapaciño. Tes que deixar de chorar por todo. Os homes non choran. Ti és un macho. A partir de agora, acabouse a chorimicada. Non si? Nito escoitouno caladiño, asustadiño, pensando nas frases. Acabouse a chorimicada. Os homes non choran. Ti és un macho. E agora que, Nito? Que ia facer con aquelas vaguas que gardaba para aqueles momentos? O xeito era un. Tiña que engulir todos os choros que quixera chorar. Xa, listo. Os homes non choran. A partir de agora vou engulir todos os choros. E así foi como dende aquel día ninguén viu nin oíu chorar a Nito. E así foi como Nito comezou a engulir unha media de 20 choros por día. Houve unha xornada que cortou un pé na rúa e enguliu 30 choros en apenas 2 horas. 5 deses choros cando cortou o pé. Outros 10 cando lle fixeron as curas. E outros 15 así seguidiños e ben contadiños cando lle puxeron unha inxección no cuiño, no cu. Ai, a xente quedou coa mosca detrás da orella. E Nito, que habitualmente era un meniño, que corría, que saltaba e que brincaba, deixouno de facer. Un mes despois, o meniño non era quen nin de levantarse da cama polo peso dos choros engulidos. O pai chamou a nai a unha parte e díxolle: o noso fillo está doente. Imos chamar ao médico. O doutor Aimoré, un velliño moi simpático que adoitaba coidar de plantas e meniños, chegou a xiña. Falou co pai, falou coa nai e logo co meniño. Nito estaba tan cansadiño e tan tristiño que cando veu asomar a cachola do doutor Aimoré, entraronlle ganas de chorar de seguido. Mais axiña enguliu ese choro. Esa derradeira engolida fixo que casi non puidese nin abrir os olliños. O médico sentouse ao seu carón e preguntoulle, desconfiado: que está a acontecer, meu meniño? E así foi como Nito lle contou todiño. Ese día no que comezou a engulir os choros porque o seu pai lle dixo que os homes non choran. O médico escoitouno con atención e ao final falou: o caso é ben sinxelo. O único que hai que facer é deschorar os choros engolidos. E así foi como lle mandou a súa nai que trouxese 2 vacías grandes. A nai non entendía nada. O meniño quixo saber: e como é que se deschora? Ai, meniño, ven aquí o meu coliño, sube, e comeza a lembrar todos eses choros engolidos, un por un, sen esquecer ningún. Anda, vai lembrando. E podo? Ah, son un home.
Podo. Exactamente, porque és un home e polo que non podes engulir todos os choros. Todo home ten lágrimas, e as lágrimas están para rolar polo rostro. Rostro de home, de muller, de neno, de nena, de xente maior. Anda, déixate xa de tanta leria e comeza a chorar. A chorada foi soada. A veciñanza quedou abraiada. A nai tivo que arrimarlle as dúas vacías grandes, outras dúas máis. De feito, a nai chorou con el. O pai chorou sentido. O médico chorou de emoción. E así foi como, tras 4 vacías grandes e 2 baldes máis, Nito ficou curado. Puxo o seu choro o día e sanou. Ese mesmo día, o seu pai levouno a unha parte e díxolle emocionado: Nito, fillo, a partir de agora podes chorar cando queiras. Eso sí, con razón. Aprendimos a lección. Chorar é bo e incluso ás veces nos fai máis homes. Nito e o seu pai abrazáronse con forza. Estiveron así un tempo, un escoitando o bater do corazón do outro. E foi así como a partir dese momento, entre chorimicada e chorimicada, con razón, Nito foise convertendo nun rapaz moito, moito máis feliz.